razón de estar aquí a Cigansino e a Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público é para desenmascarar este acto, un acto cargado de cinismo, un acto cargado de hipocresía. Ni máis ni menos que as institucións, o goberno galego, o goberno español, representado no seu Consello de Educación e no ministro, e a propia monarquía, veñen a inaugurar o curso nun centro público cando son os artífices do seu desmantelamento. Non debemos de perder de vista que neste propio concello, este propio centro no seu día demandou unha unidade máis, crear unha unidade máis de primaria, e a Consello de Educación, o que fixo en lugar de dar esa unidade máis, concertou dous centros privados neste propio concello. Non? A nós tampouco nos pasa desapercibido que o inicio de curso o faga a monarquía española nun país que ten sometido a súa cultura e o seu idioma. Unha institución, como é sabido, non democrática, é unha institución que ten nos seus alicerces os postulados que, mesmamente neste momento, se van a aplicar coa LOMCE. É dicir, un ensino máis españolizador, un ensino máis clasista, un ensino máis segregador e un ensino máis privatizador. Sin lugar a dúbidas, nos parecenos unha provocación que se faga esta inauguración en Galiza, coa monarquía, e ao mesmo tempo que se faga nun centro que leva o nome de Benchosei. Benchosei é unha figura histórica do noso país, unha figura do galeguismo que evidentemente loitou por uns postulados, unhas ideas que están na antítesis, nas antípodas do que representa a monarquía española, do que representa o señor ministro e do que representa a Consellería de Educación. É dicir, loitou por un ensino galego e por un ensino ao servicio das clases sociales máis desfavorecidas, cuestións que pon en tela de xuicio, pois, estas institucións todas desmantelando o ensino público, como evidenciou este inicio de curso, e para máis concreción, suprimindo 63 unidades no ensino público e creando 78 nun ensino privado concertado, ou mesmamente suprimindo máis postos de traballo, mandando a para numerosos interinos, precarizando o traballo do profesorado e aplicando unha lei orgánica a LOMCE, a Lei Orgánica de Educación, que vai a supor eso, maior desigualdade social, que vai a supor liquidar a igualdade de oportunidades e que vai poñer en perigo o dereito á educación. Realizador.